causa principal de la que fue interrumpido o ciclo de conferencias fue a pandemia con mayúsculas. Con 2 años de pandemia que tivemos. O objetivo deste ciclo é tentar facer un enfoque filosófico sobre os deuses egipcios que foron escollidos, tendo en conta tamén as nosas limitacións, mas aproximándonos a eles desde a perspectiva filosófica, como dis, simbólica, un pouco dos comentarios dos textos, o análisis de algúns dos seus símbolos, e depois entrando nas maravillas da súa arte, que sempre son tan inspiradoras. Non é un objetivo propiamente académico, sino é máis quase como reflectir sobre poder reunirmonos en torno do fogo que emana esa luz e cada día de conferencia vamos a escoller un deles e vamos a tentar aproximarnos. Sempre digo nestas actividades deste ciclo que os símbolos, os deuses, as alegorías ten diferentes chaves de interpretación e geralmente cando se fixeron textos, cando a Escola de Misterios fixeron textos nas súas religións, geralmente o facían para expresar verdades que podían ser abertas con diferentes chaves. Nós non temos esas chaves e de facto, como explica Blavatsky, esas chaves se foron perdendo pouco a pouco no mundo antigo, mas é evidente que por veces un mismo Deus, por exemplo, pode expresar unha serie de verdades morais, filosóficas, metafísicas, astronómicas, fisiológicas, alquímicas, matemáticas, e, claro, isto forma un puzzle que é moito difícil desvendar. Por iso, eu prefiro escoller nesta próxima sábado simplemente tentar abrir algunhas portas un pouco para comparação con outras civilizações e tamén para evidencia muitas veces destes símbolos, destes significados, porque refletindo sobre eles aparecen certas evidencias. Outras veces nos vamos a fundamentar na tradición e algunhas das veces ainda en ensinamentos que tivese feito, por exemplo, o fundador de Nova Acrópole, que foi realmente quien máis me inspirou no estudo desta civilización e que temos o privilegio de contar con esta exposición ahora mismo que nos rodea sobre ele. Ten aí un panel así, efectivamente, lá, no fondo un panel sobre Egipto, o alma de Egipto, e a iniciación no Antigo Egipto. Ben, falar de Hathor é falar da deusa do amor, da grande deusa do amor. Unha das deusas máis antigas de Egipto, aparece desde épocas predinásticas, e, por exemplo, na famosa paleta de Narmer Menes aparece na súa forma máis primitiva que coñecemos, que é a forma de bat. Nesa forma de bat, os cornos están para dentro, o sea, en vez de estar os cornos para fora, os cornos van para dentro. Posiblemente fose un deus diferente, mas é unha deusa vaca. Se é deusa vaca, é unha forma de Hathor. Igual que se é un deus can, é unha forma de Anubis, ainda que sella o pop, o abridor de camiños, mas é o arquetipo animal. O sea, os egipcios, cando estudaban os símbolos da natureza, e moito en concreto os animais, eles vían como a presenza dunha idea no reino animal, mas que esa idea existe, esa mesma idea existe no reino mineral, no reino vegetal, no reino humano, no reino estelar, no reino divino. Por eso, generalmente, un animal tamén era unha estrela, ou era, non sei, ou estaba asociado a unha planta concreta, ou a unha serie delas, ou estaba asociado a uns minerais. O sea, eles vían ese principio celeste no reino animal e tentaban a través da conducta do reino animal, a través do que facía, a través da súa forma, a través dos seus hábitos, etc., tentar interpretar como agía ese principio e deducir depois filosófica e metafísicamente. Esa é un pouco a idea que está detrás da adoración aos animais. Entón, sella Bat, como a vaca, digamos, da época predinástica, ou sella Hathor, prácticamente a idea mesma, a deusa vaca. De facto, se transfunden estas dúas deusas a de convertirse son unha. Entón, vamos a ver que a adoración a deusa Hathor, o culto, estamos a falar a religión sempre é lanzada para o povo, para a gente. Só os sacerdotes saben os significados íntimos destes símbolos. E os significados, o sea, só eles poden realmente penetrar o sentido.
mas no fondo se gera unha especie como de alegorías que ten un impacto psicológico e filosófico ainda que sea un nivel máis simple sobre a gente, e que se convirtió evidentemente en fonte de adoración, o sea, o culto a deusa vaca, pues desde a época predinástica até a época romana, o vamos a encontrar. Como grande mae do mundo, ela é a grande mae do mundo. Ela se vai identificar con diferentes deusas. Curiosamente, casi todas as deusas, antes ou depois, asumiron alguma forma relacionada con Hathor. O sea, como se ela fose o arquetipo máis omniabrangente do eterno femenino. O sea, pues todas as deusas en algún momento aparecen con cornos, aparecen asociadas a Hathor, pues porque portan o sistro, portan algún dos atributos propios de Hathor. Entón, ela é como a deusa máis primitiva. A propia Isis, por exemplo, se va a transfundir depois con Hathor, e ela mesma, pues, levando os cornos e o sol entre os cornos, ou a diosa Sekhmet, por exemplo, que é a diosa da medicina e a diosa da justicia, ¿no? da justicia aplicada, violenta, e chegan a confundirse. Por veces se dice esta diosa Sekhmet e tú dices, no, esta diosa Hathor. A propia diosa Mut se confunde con a diosa Hathor, Mut, a esposa do deus Amón. O sea que casi todas as deusas femeninas, a diosa Bast, que é a diosa gato, se va tamén a asociar a deusa Hathor, e moitas outras, a deusa dos nacimentos, por exemplo, todas elas van a vincularse con algúns dos símbolos, algúns dos nomes ou das asociações de ideias, e van a ser formas de Hathor. Na realidad, va a ser Isis na forma de, o Hathor na forma de Isis, ou Isis na forma de Hathor. O cual significa que ela se converte quasi como en un símbolo do eterno femenino. Despois se van a encontrar diferencias. Por exemplo, a deusa Hathor estaba asociada ao eterno femenino, mas nunha función que podríamos chamar de Afrodita, a deusa Afrodita, que é a deusa do amor no sentido de Afrodita. E vamos a encontrar papiros onde, por exemplo, dicen Mut a esposa representa o arquetipo divino da esposa fiel que rige con soberanía a casa. E Hathor representa a esposa que rouba o marido do outro, non, a muller que rouba o marido do outro, se asume a función de unha sexualidade máis aberta, non máis... Mas eso é porque se estaba vinculado con Afrodita. No momento que representa a Afrodita ya non é só o eterno femenino, o que é Afrodita, a deusa do amor en un sentido máis da música, da alegría de viver, da arte. Ela era a padroeira dos músicos, por exemplo, a padroeira de todo aquilo que fose facer feliz aos outros. O sea, ela era a grande deusa que faz feliz aos outros. O sea, era o amor, era da música, evidentemente, da danza, dos perfumes, o sea, todo aquilo que ten que ver o que va a ser identificado depois con Afrodita na época grega ou con Venus na época romana. Evidentemente, esos son matices do amor. O sea, o que está detrás sempre é o grande amor. E tamén a idea de que ela é o espazo que dá nacimento ao sol. Esa é unha idea e que astronómicamente se pode ainda perfilar máis. Ela é a mae e a filla do sol. O sea, por veces aparece, se chama a Ra, por exemplo, o toro da súa mae. O toro é como dixer o marido, unha forma egipcia de dixer o marido. Porque, no fondo, ela é, ao mesmo tempo, mae e, ao mesmo tempo, filla. Porque representa... Isto é un enigma filosófico que ten que ver con o espazo. Ela é o grande espazo. Por veces, ela representa o grande espazo constelado, aquilo que significa ollar para o alto. Un dos seus nomes significa aquilo que está, a casa que está encima. A casa que está encima é o céu. Temos a casa na terra e a casa no céu. Mas outras veces o seu nome significa a casa do deus Horus, Hat, Heru. Hat é casa, Heru, Horus. E é representado con o falcón dentro do hieroglífico, que vamos a ver nas imagens, dentro do hieroglífico desta casa, o sea, que é unha casa, e representa, pues, o
O falcón representa pues, o principio masculino, o representa, vamos a ver el otro día, o representa o pensamento divino, o representa o sol propiamente dito, o sea, representa ese pensamiento divino que está a pairar nese océano primordial de vida que se va a gestar, mas que ainda non se gesta. Ese é un dos significados. Ela é a casa de Horus nese sentido. Mas o propio nome, según se sea Heru ou Her é a casa que está encima ou directamente a casa de Horus. Entón ela representa, nunha sabe, a que dá nacimento ao sol. Ao sol que é Ra, non é só o sol. Pode representar tamén o principio de vontade dentro do ser humano, como Ra. E, en certo modo, ela sería o grande amor que dá nacimento a ese principio que faça que naza dentro de nós. E ten como símbolos, geralmente, usa o símbolo da vida, igual que Isis, o sea, o Ankh. Otorga a vida, mas tamén ten como símbolos, e un dos máis importantes é o Menat. O Menat é unha especie como de cascabel, existe a palabra cascabel? Non serpente, sino... Cascavel existe? Soalleiro, un soalleiro, non? Un cascabel, un soalleiro. Chocalho. Un chocallo. É un chocallo que se agita e faz uns sons pues, que serviría para purificar, igual que o sistro, o ar. E ela aparece na veste con na parte de atrás, na parte sólida, e a parte como se un collar de pedras preciosas, aparece na parte frontal, e por veces impoe a luz que irradia ese Menat ao propio faraón, por exemplo. Pode como se estivese a entregar a energía do Menat. Tamén un símbolo moi importante dela é o papiro. Ela está asociada totalmente ao papiro. O papiro é o verde, é a renovação, é a resurreção, é a revitalização, é a vida. Tamén é o símbolo do Baixo Egipto, o sea, do delta do Nilo. Sí, alto Baixo, o alto que está ao sur, o Baixo Egipto, o delta do Nilo. E aparece movéndose nos campos de papiro, geralmente os papiros son moito altos, e ele aparece como sae deses campos. E os propios egipcios tiñan anosado cando algunhas brisas facían mover os campos dos papiros, que era o propio espírito da deusa Hathor, era como as brisas consagradas de Hathor. E dixían, ela chegou a nosa deusa. Esos son os símbolos máis principais. Depois va a usar outros, mas quizás eses sean os máis importantes. Tamén ela o sistro e a columna, curiosamente. Ela non só dá nome a un tipo de columna, que é a columna hatórica, sino que a columna coroada con a cabeza de Hathor a representa de forma moito determinante. E depois vamos a ver o simbolismo astronómico disso. E tamén é propio dela, completamente propio dela, a cor oro, e o oro como metal. Porque alquímicamente o oro está asociado ao amor. O sea, o oro é o máis puro que existe. O oro é o metal máis forte. Además, era chamada a que fase fortes os corazois. Un dos nomes que ela recibe. É o amor que faz fortes os corazois. Como ouro, ¿no? Que o oro é o metal máis poderoso que existe. No sentido que cualquier metal junto con ele, quien se oxida sempre é o outro. O sea, o oro permanece intacto. E salvo o mercurio, que ten un efecto moito duro, que o disocia o oro, geralmente, cando encontramos, por exemplo, nas ruínas arqueológicas, se encontran cousas de oro, poden levar 300, 1000, 2000, 3000 anos, está intacto, iso pasar, tirar un pouco a terra, e está tal cual. O sea, o oro é un metal puro, e o amor, digamos, o oro sería a condensación da propia luz de Hathor, da propia luz do sol que é Hathor. Atención, porque ela, en certo modo, non é só o espazo, mas tamén é a luz do sol, ou a luz do día. Non só aquela que dá nacimento a luz do día, mas ela propia convértese nunha especie como de luz do día, cuya condensación, por eso o fillo, sería o sol.
e nesse sentido se asocia a unha deusa que é o propio Ra femenino. O sea, Ra é o Sol, e con o T, que é o determinativo femenino, é Ra, que non sei moito como se pronuncia, lembro pronunciar eso diante de una persoa que sabía, que era egipcia, que sabía jeroglífico, eso non se pronuncia, escribimos, vale. E fez uns sons guturais que era incapaz, sería incapaz por máis que me forzase de pronunciar. Mas ben, é Ra con o T, o propio deus Ra o Re con o T, que é o femenino, que é unha semiesfera. Entón, ela chega a ser a propia deusa da luz. O amor é luz, non? Ela é vida, é enerxía, é sabiduría, é o grande poder que nutre todo. Todo o transforma, todo o alimenta. Ela propia alimenta os propios deuses. Os deuses surgen do seu corpo, en uma das versões, e alimenta os deuses. Alimenta o faraón, a unha imagen belísima que está dando leite ao faraón. O sea, ela é a grande deusa nutridora. E, en todo caso, se converte en Nut. O sea, os mismos símbolos da deusa Seu, que Nut, ela recibe eses símbolos, se converte neses símbolos, e moitas veces a propia representación de Nut, que geralmente é nas abóbodas dos templos, aparece unha especie como de muller nua, moitas veces, por exemplo, no templo de Hathor en Dendera, que quizás é o templo máis importante dela, e ela se traga ao sol, pasa por todo o seu corpo a noite e depois faz nacer desde a matriz de novo o sol. Entón, na realidad isto sería Nut, mas no momento que dá nacimento ao sol e que porta ao sol já non é Nut, já é Hathor. E entón ela recebe os símbolos de Nut. Mas hai unha diferencia curiosa entre Nut e Hathor. O sea, así como hai elementos de vínculo, de semellanza, curiosamente, nas representacións, Hathor é representado su corpo con cruces, non con estrelas de 5 puntas. E, no entanto, Nut é representado con estrelas de 5 puntas. Quer dizer, é como si Nut representase o mundo celeste e as propias estrelas que están como penduradas, moitas veces vemos no jeroglífico que está como pendurada, chegarían do grande misterio. O grande misterio que está máis alén de Nut, que en algúns textos é chamado Nur, ou directamente en outros se asocia con o propio Nun. Nun son as aguas primordiais. As aguas primordiais, depois o seu, e depois, chegando desde ese misterio que está máis alén do seu, penduradas con un fío, pues aparecen as estrelas de 5 puntas. Eso é Nut. E, no entanto, Hathor está asociado ás cruces. Por qué? Porque ela está asociada á vida. Entón, é geradora de vida. Ela non é simplemente o seu dos arquetipos, é o seu da vida, onde está a vida. Todo o que está vivo é como se fose parte desta deusa Hathor. E todo o que está vivo está, en certo modo, crucificado na materia. Estar vivo, existir, é estar crucificado na materia. E esas cruces, precisamente, representan o facto de toda a vida que é gerada e que, por outro lado, é prisionera da materia e ten que viver lá. Ela é como unha personaxe literaria que, por desgracia, non é moito coñecido, que a protagonista da obra O crimen do pai Mouret, de Émile Zola, unha obra moito pouco coñecida, non é das máis coñecidas de Émile Zola, mas é sorprendente porque esa obra, además de contar unha historia que podría ser como se fose unha alegoría, e aparece unha joven nos 16 anos, importante ese número, que faz que un padre fique completamente loco de amor, mas ele non quere resistir ao feticho dese amor, e orando diante da Inmaculada, el se rompe porque non pode resistir a tensado de por un lado a forza de dizer me debo a Nosa Señora Inmaculada e por outro lado a simple recordación de unha vez que vio a esta joven. E depois ela era filla de un coñecido do seu tío e é levada e é curada, o padre, perde a memoria, perde a consciencia, perde todas as facultades e cando acorda, sin memoria, se encontra a esta joven que está a cuidar ao padre
e ela é dona de um jardim, que é um jardim tipo jardim encantado. E a descrição do jardim é algo realmente prodigioso. Ela é a alma do jardim, ela é a senhora do jardim, mas é um jardim que está num recinto, numa casa, num castelo, num quadrado de vários quilómetros quadrados ou mais ainda. Então, ela vai fazendo que ele nasça de novo, porque não sabia, ou seja, estava sem nenhum tipo de força, era como se fosse uma planta procurando sol, depois começa a recuperar a sensibilidade, depois... E finalmente ela o acompanha ao jardim. E ela é a senhora do jardim. Em certo modo, a Ator é a senhora do jardim da existência. O sea, ela é quem rige o amor, a gruta do amor, o jardim do amor, mas também o jardim da existência. E a descrição que faz Émile Zola desse jardim, e como a voz do próprio padre, como se despertasse o jardim, parece que está a falar de Osiris, ou do Falcón, e de Isis como a grande senhora do espaço manifestado. O sea, a grande senhora da gruta primordial, onde se gesta a vida. É un pouco nesse sentido. E os 16 anos é un número curioso, porque o Apolo, que foi dos poucos que comentaron o simbolismo dos jeroglíficos egipcios, era un sacerdote, algunos dicen que era do século II, otros dicen que era do século IV, parece ser que non há concordancia, mas debe ser dos últimos que ainda sabía ler jeroglifos. Non é certo, creo que ya dicen en todas as conferencias, os musulmanes, cuando llegaron a Egipto, comenzaron a escribir tratados de alquimia, hasta el punto que identificaron a alquimia con Egipto, y la propia Al-Kem, Sekem era un nombre de Egipto. Eles sabían, porque temos os textos deles, só que nunca estudamos até há pouco tempo, sabían o significado e o valor fonético de varios, non de todos, mas de algunos dos jeroglíficos, o sea que eso se manteve pelo menos hasta o século VIII, IX, de alguma maneira. En todo caso, o Apolo, ele dá unha correlação de unha serie de símbolos, de máis de 100 símbolos, e explica elementos moito curiosos que tiveron moita importancia na iconografía do barroco en Europa, a tal punto que o Tratado de Apolo foi quase un tratado de emblemas, de emblemática, prácticamente dos máis importantes. E unha das representações da deusa Ator é o 16. Diz, cando os egipcios escriben o 16, están a describir a señora do amor. Porque e os egipcios mencionan eses 16 anos tamén, o 16, é o número 16, non é anos, é 16. Aquí podíamos dizer, é 4 veces 4, é a señora do cuadrado onde se gera a existencia, a vida. Tamén podíamos dizer, é o 6 e o 1, o sea, o 7, porque era, igual que Isis está asociado aos 7 escorpións, a propia Hathor leva unha coroa que leva 7 oreus que están vigilantes, además de aparecer por veces con oreus como outros deuses sobre a fronte, a serpente cobra de capucha. Tamén porque o 6 é o número da natureza, na súa plenitud, fogo 3, agua 3, o sea, triángulo ascendente, triángulo descendente, e o punto central é o fillo, o sol que se está a gestar. Mas, además de eso, creo que realmente o significado máis importante do número 16 é que a edad onde desperta o amor. O sea, a edad onde se aparece, se mostra o amor. Non sei se ya dices nese ciclo, creo que non. Mas, segundo certas tradicións esotéricas, falan de moitas de cosas que te olvida falar, especialmente si estudan a Nova Acrópole ou asisten a moitas conferencias ou a varias, do que unha especie de constitución septenaria. Unha constitución septenaria onde toda a natureza é expresada como en 7 planos, que serían as 7 formas de Ator, non máis sabe. Porque Ra diz, eu amo todas as 7, as miñas 7 Ator. O sea, cada unha delas sería unha natureza, serían como 7 naturezas. E Ra sería o rei de todas elas. Entón, estas naturezas serían o mundo físico, pelo menos desde a perspectiva máis do que é a consciencia humana, podríamos ver desde outra perspectiva, sería o mundo material,
depois toda a enerxía que corre, ¿no? No mundo material e forma estructuras, ¿no? Depois o mundo emocional, sería o terceiro, con todas as súas cores, con todos os desexos, con todas as emoções. Depois o mundo mental inferior e, ya máis divinizado, o mundo mental superior, que está asociado con Horus, precisamente. Horus sería, ese principio, representaría ese principio, a mente superior, o mundo de ideas solares, divinas, e depois estaría o mundo da pura sabiduría e, finalmente, o mundo real, que os propios egipcios asocian con Atum, ou con Atum-Ra, ou ainda con unha forma de Atmu, lendo de outra maneira ese símbolo. Entón, segundo estas tradições, cada ano da vida está asociado con, porque depois eles dividen cada un deses planos outra vez en 7. O sea, si a realidad es representada por ese septenario, esas tradiciones dividen, o que serían a 7 atores, non máis sabe. Isto ten moita interpretación. 7 niveles de asistencia. Os 7 atores é o que na India chaman os 7 prakritis. Os 7 prakritis, os 7 naturezas materiais base de todas as operações do espírito. E nunha sabe, estos son os 7 prakritis, nunha sabe. Noutra é diferente, mas nunha é isto. Entón temos o mundo físico, material, tangible, todo o que pode ser percibido pelos sentidos, o mundo vital, depois o mundo astral, emocional, vamos a chamar emocional, o astral, que é asociado con o K, aí onde vive o K, o duplo celeste. Eso sería o Hat, que como o tijolo que é a personalidade, o corpo humano, e isto nunha sabe sería o Agnuma, isto ten máis interpretacións, a vida que corre. E depois isto sería o A e o Ba, que son como dúas irmás, que son quasi gemias, e están juntas na pesadilla do corazón. Entón, aquí temos mental, inferior, mental superior, sabiduría, e Ra, vamos a poner, Ra é a vontade, a gran vontade que rige toda a existencia. Pois ben, depois eles dividen cada un destes en 7, onde cada os superior, o sea, todos os outros se reflecten en todos os outros. O sea, que repetiríamos aquí heterofísico, o que, disculpen os estudantes de Nova Croce, que de hecho ya saben de cor, heterofísico, o sea, sería heterofísico, depois vital, o sea, perdón, heterofísico vital, heterofísico emocional. Entienden a idea, ¿no? A idea é que se va percorrendo, en cada un deles están todos os outros repetidos. E eso sería acá, e sería acá tamén, e sería acá, e sería acá. Entón, que dicen certas tradições é que o primer ano é o ano onde a crianza está tomando sensação, está percibindo o sentido da sensação. E o segundo ano é onde comeza a moverse, aprende a camiñar e já unha enerxía já comeza a ser. O terceiro estaría asociado a despertar a sensibilidade máis emocional. O cuarto, a capacidade de comprender os números, basicamente, de entregar moedas e entregan outras, ou algo, e comprender os números, porque ten que ver con a mente. E así sigue. Estos serían os primeiros 7 anos, estarían asociados con isto. Os siguientes estarían asociados, o sea, dos 8 aos 14, estaría asociado con 1, 2, 3, o sea, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, de 7 a 14, y después de 14 a 21. Y, curiosamente, en los 16 años, o sea, entre los 16 años y los 17, estaría o que en ciertas tradiciones esotéricas se llaman o corazón
energético de ese plano de conciencia, o sea, donde se activa con toda potencia. Bien, esa edad sería la edad en que se activa, o sea, se activa, claro, evidentemente eso no es exactamente así, hay cosas que se activa antes, cosas que se activa después, mas será representado a edad en que se toma conciencia, aparece a conciencia. Aparece, aparece o sentido de entrar na vida a través do amor, que te eleva a necesidad de entrar en contacto con u otro, más otro ya como compañero o compañera, y también no sexo. Por eso Afrodita era a deusa do amor e a deusa do sexo. E precisamente o Apolo diz que o número 16 representa o número de Ator, e o número da entrada do amor. O sea, é o número de anos en que o amor entra. Depois, ela tamén é asociado, decíamos, o amor como oro. E é curioso porque os egipcios dicían que o oro é a carne dos deuses, representando que o oro é o plenamente espiritual, o máis espiritual que existe. É o símbolo da luz do sol convertida en metal, como se fose a metalización da propia luz do sol. E é curioso porque se coñecen o mito germánico de Freya, que é a deusa do amor, Freya sería o equivalente germánico de Ator, curiosamente ela é balanceada con o oro. O sea, cuando os gigantes construyen pues, o grande castelo dos deuses, o Valhalla, cuando construyen o Valhalla e depois Wotan non quere pagar, porque dice que tenía que pagar con o anel dos... o sea, ten que pagar, mas ten que pagar con Freya, a deusa do amor, mas se paga con a deusa do amor, os propios deuses perden a súa vida, porque é a vida dos deuses, o amor era a vida dos deuses, a súa juventude, ela guardaba as masas de oro. E, finalmente, pues, se ve obrigado a sustituir iso, porque fican encantados os gigantes con o oro do reino. E cubren o corpo, o sea, o pagamento sería cubrir o corpo dela con oro, o corpo da deusa do amor con oro. E o último que falta por cubrir é exactamente o que va a ser o anel dos nibelungos, que va a ir justamente junto ao oro direito, o sea, o ollo direito da deusa do amor. E isto nos leva a algo muito curioso, porque esa relación da deusa do amor con o oro e da importancia do ollo direito, que sería, e dos ollos en geral, o sea, e do ollar asociado ao amor, é unha idea curiosa e que aparece, se aparece na mitología germánica e de raíz indoeuropea, evidentemente. E creo que ya comentamos noutras das conferencias que existían as máis tradicións de que quizás hubo unha migración indoeuropea a 10.000 anos, quizás, que veio da India e cuyo símbolo foi a serpente Uoreus, a serpente cobra de caroxa. E vamos a encontrar moitas palabras no egipcio que son moito semellantes no indoeuropeo e no jeroglífico egipcio. E aunque evidentemente son ramos diferentes e linguas diferentes, mas há certos elementos comuns. Non sabemos se esos elementos onde que naceron ou se eran anteriores, mas esa relación de Ator con o oro, como carne dos deuses, a cor amarelo, as mulleres son representadas sempre en amarelo, os homes en vermello, porque as mulleres son encarnações da deusa do amor. E os homes serían máis encarnações do vermello, que estaba asociado máis a Horus. E depois a relación con o ollar, con a mirada. O sea, a sal da mirada, o ollar era propio, nos textos egipcios aparece como o propio de Ator, igual que os dentes eran de Anubis, o sea que guardan, os dentes guardan a vos é o poder criador. Os ollos expresan o amor. E ela aparece como a deusa que rige o ollar, é a deusa do ollar. E aquí ya non só é o eterno femenino, mas se converte, está asociada directamente con a estrela Venus. O sea, con Venus como planeta, o planeta Venus.
porque nunha sabe, Venus tamén é quien faz a luz, porque o Venus da aurora, o sea, é aquel que va a permitir que saia o sol. Venus é quien leva nos seus lombos, como unha vaca, é quien leva directamente ao sol, porque o sol va a nacer dos hombros de Venus. O sea, se faz agora unha asociación de a deusa Hathor directamente con Venus, e todo o que significa Venus. Venus era a deusa do amor, Venus, como se ia falar como planeta, Venus representaba a conciencia humana, Venus era chamada, por exemplo, pelos egipcios, un dos nomes é o deus dos deuses, non máis sabe, o deus dos deuses, Netzer, o deus dos deuses, porque é quien traz a luz na conciencia humana todo o mundo divino. O sea, gracias a Venus, e segundo estas tradicións esotéricas que mencionan que Venus está asociado a despertar da conciencia humana, e quien traz, digamos, a luz espiritual a alma humana, ou a percepção desa luz espiritual, e, como dice a doutrina secreta, e Venus está asociada aos ollos, está asociado á luz do ollar, e a capacidade de ollar, ou seja, a capacidade de perceber a través dos ollos. E, curiosamente, ela é a deusa que rige os ollos. Esa é outra idea moito interesante. Mas eso na chave, noutra chave, ela é o grande espazo mae onde están as estrelas. E as estrelas, todas as estrelas que son deuses, serían, a irradiación de elas sería como o leite da deusa Hathor. O sea, a luz que irradian as estrelas sería o leite. E ela sería todo o conjunto estelar. Mas noutra chave já non é todo o céu, sino é só o lugar pelo cual camiña o sol, a parte do céu pelo cual camiña o sol, o sea, sería o zodíaco, a franja do zodíaco. Mas noutra chave, máis importante quizás, Hathor representa a Vía Láctea, porque é a señora do leite, a señora, de facto, a Vía Láctea é a vía do leite, e a propia palabra galaxia significa camiño de leite en grego. E o propio Hércules, que aquí asume as funcións de Horus, cando está a ser amamantado por Hera, como grande mae, el bebe do leite, da forza que hai en todas as estrelas, e quere máis, e quere máis, e quere máis, e a propia Hera retira ya o peito e sae leite, e esa leite dá origen mitológico a Vía Láctea. O sea, ela era a grande alimentadora dos deuses, como señora de todas as estrelas, e en concreto das estrelas da Vía Láctea. Há un autor, que é Juan Martín, que ten feito unha tradución do hieróglifo egipcio, é profesor de Nova Acrópole en Madrid, e esteve a vivir moitos anos en Egipto e a estudar Egipto, e el diz que a propia columna de Hathor, con a cabeza rematando como chapitel a cabeza, sería, esa columna representaría o eixo da Vía Láctea, o sea, o que non vemos da Vía Láctea, que o que vemos realmente é o eixo. Porque a constelación que rige é precisamente como a Berenices, que é o cabelo de Berenices, como significa cabelo en grego, e originalmente era o cabelo de Hathor. O sea, o remate desa columna sería a constelación que rige o final do que se ve da constelación que da Vía Láctea. Isto é moito interesante, porque nese sentido era claro que é mae do Sol. A Vía Láctea é mae do Sol, a Vía Láctea é mae de todos os sois. De todos os sois, pelo menos que podemos perceber a ollo nun, non das galaxias que están máis alén. O sea, ela é mae de todos os sois, ela é a alimentadora de todos os sois. O propio Sol nace da súa humedade, o sea, dunha nebulosa que nela, o sea, unha nebulosa da Vía Láctea que se va a condensar e se va a convertir en un sol. Por eso era aquela que traz a luz e aquela que faz que se condense esa luz e finalmente esa luz se convierte en un astro, ¿no? Con todos os significados que eso posa ter. E nese sentido, como grande alimentadora, precisamente o Menat, e como Vía Láctea, nunha chave, según dice este autor, Juan Martín, sería o propio Menat sería o conjunto das estrelas. O sea, sería o símbolo, todas as pedras que ten, que vibran todas juntas, que son todas juntas, cando se facen soar, representarían precisamente todo o conjunto de estrelas.
Entón, simbolizando ela a deusa do oro, e pelo tanto da perfección, e pelo tanto da estabilidade, vamos, unha idea que non dis, ela por veces é asociada ao pilar da estabilidade femenina. E o jet é como un travesaño, ten como 4 travesaños, entón é chamada o jet femenino, aquela que otorga a estabilidade. A propia estabilidade sería símbolo do Osiris, o sea, por veces esto se convierte no propio Osiris, mas ela tamén é chamada señora da estabilidade, o sea, asociada con esa estabilidade precisamente pelo oro, porque o oro, o amor, o máis puro, o incontaminado, é a raíz da nosa estabilidade interior. Entón representa a luz femenina, a grande Maé, a grande nutridora, o seu no su conjunto con todas as estrelas, a natureza en toda a súa plenitud, ou seja, geradora e estadora de todo o que existe, representa o ollar, a luz do ollar, e o amor que se traspasa na luz do ollar, se converte na vida tamén executora do destino, porque a deusa do destino, a executora do destino, que é a deusa Leoa, que creo que ya falamos, a deusa Leoa, Sí, sí, sí. a executora do destino, por veces é unha forma de actuar. E nese sentido, o sea, esos son os valores principais. Nese sentido, como vengadora, como deusa vengadora, é o ollo direito de Ra. Entón, un mito egipcio de que a humanidade fez un mal uso, bueno, que Isis robou como feiticeira, como maga, ya falamos no ciclo, cando falamos de Isis, robou a Ra, que era unha especie como de rei celestial, mas ya vello, cansado, que tiña que lutar sempre contra Pap, navegando na súa barca, e ela comenzou a dizer, oh, disme o secreto do tu nome. E ele dice, no, porque ese nome é secreto, precisamente, porque é secreto non te posso dizer. E ela, claro, foi fetixa, danza diante dele, chega un momento onde ele non é capaz, cede e dice o nome en secreto, o nome en secreto. Claro, nada máis robar o nome en secreto o entrega a humanidade. E a humanidade con ese nome en secreto faz todo tipo de barbaridades. A tal punto de que se era un mundo caótico e que en certo modo é debido ao mal uso dese nome que ele non tiña que ter dado. Entón ele, o ollo direito de Ra, que non máis das versións é a propia deusa Hathor, convertida en Leoa, a propia deusa Hathor, que é chamada, deusa Hathor é chamada ollo de Ra, se converte en unha leoa, va a terra e extermina toda a humanidade prácticamente. Salvo que en un momento dado, pues, Ra, que aparece sempre como un rei forte, bondoso, mas tamén compasivo, pues se compadece e faz que embebeden a leoa con, creo que era 3.000 o 7.000 tinallas de cervella vermella que fixese pensar a ela que era sangue, e ela fica bebeda e se salvan 7 humanos que van a dar nacimento a un novo ciclo, etc. Ese ten varias versións, mas é o mito do nome en secreto de Ra. E ela é o ollo direito de Ra, que se converte en Sekhmet, se converte nunha deusa leoa justicera. O sea, é a vida, ela representa tamén a vida que, cando se viola os seus decretos, pois, de certo modo, se gera dor. E ela propia faz, a través da dor, que, como se fose a garra dunha leoa, como ya comentamos en outras conferencias, faz que de novo retornen de novo a propia corrente de vida as almas que se perderon de forma horrorosa. E, bueno, esas son quizás as ideas máis importantes sobre esta deusa. Vamos a ler algúns textos e depois vamos a ver algunhas imagens. Outro tema, o tema 7 a 14, antes de pasar aos textos. Vamos a ver, ¿no? A torre representada con tamén asociada a 7 vacas, que
que son as 7 formas de Hathor. O a 7 Hathor directamente. Y aparecen como deusas dos destinos. O sea, en varios dos contos egipcios, en los textos, aparece que ela rege no destino. Y son como as 7 fadas, igual que as 3 fadas do conto de la Bela Adormecida, o as 3 parcas, ¿no? da religión grega, o moiras. Esas 3, aquí en vez de ser 3, os cientistas tiñan 2, o sea que o número variaba segundo a que civilización. Serían como as 7 dictadoras do destino, as 7 Hathor. E elas determinan a forma en que va a morrer a persoa. O sea, rigen o destino. O vas a morrer por un crocodilo, o por un cao, ou por unha facada. Como dicen así nos textos. E por veces poden interceder e variar, pues como se fosen fadas. E o propio nome de Hathor, algúns investigadores dicen que era o propio Fatum. O sea, o nome de Fatum quizás tenía que ver originalmente con o propio nome de Hathor. No entré en esa investigación, no puedo garantir que eso sea así, mas eso se fala de esa correlación. Son los 7 destinos, las 7 fatalidades y las 7 fadas. La palabra fada ven lo mismo, que son acompañadas por un toro, que nada más sabe es Ra, representa a Ra, y ellas son las 7 naturalezas, como decía antes, los 7 niveles de conciencia o 7 planos. Mas los propios griegos reconocieron que esas 7 Hathor representaban nunha sabe, o que no decían nunha sabe, representan as 7 estrelas das Pléyades. Eran as 7 Pléyades. Y aquí Hathor no significaría, además de todo lo que se dice antes, significaría as 7 Pléyades. As 7 que no son 7, son máis estrelas, mas eran representadas como 7. Y está o famoso mito onde Orión quere ir e conquistar as Pléyades e creo que Zeus faz que se poña un toro diante para evitar. E é porque esas Pléyades están exactamente junto do toro. O sea, o toro é a constelación do toro. O sea, é o signo zodiacal do toro. E nos vemos o toro e justamente entre os cornos vemos as 7 Pléyades. Nese sentido, Hathor representaría o alento, a energía que chega desde esa fonte que en casi todas as culturas ten un valor enorme, ainda que nunca se diz claramente o que. Como dice Blavatsky, na doctrina secreta, diz, das Pléyades chega o grande aliento. Ahora, que cualquier entienda qué significa ese grande aliento, va a ser algo importante para nuestro propio Sol. Y en todas las culturas las Pléyades fueron muy importantes. Entonces representaría quizás ese grande aliento que nutre, porque ela é a que alimenta. Ela é chamada muitas veces a grande inundação, Hathor é chamada a grande inundação. E num dos seus significados é o Deus asociado à grande inundação, que é o Deus, que é a estrela, que é Sirio. Sirio representaba é a estrela por excelencia, representada por este triángulo. Mas se fala de Isis Set, o nome que ten Set, Isis Set, o directamente a deusa Hathor na forma de Set. E ela representaría a grande inundação, quizás, pero incluso tamén que teña espiritual nunha sabe Sirio, ou quizás, pero grande alento das Pléyades. En todo caso, ela era a señora que levaba o sol e facía que o sol entrase en concordancia e provocaba grande inundação, ¿no? Cuando estaba conjunção do sol con Sirio. Esa conjunção era generalmente en julio, que era más o menos entre o 15 e finais de julio, era cuando se daba nesa época a grande inundação do Nilo. Mas non representaba só a grande inundação do Nilo, representaba a grande inundação, que é aquilo que faz que todo se disolva. O sea, un dos significados de Hathor sería o grande disolvente universal. Sería o equivalente ao termo alquímico algagest. Ela sería o grande azul, a grande mae, a grande sustancia que está privada de forma, e por eso, en algúns dos textos, ela ten que ser dominada por Tot. Tot é o señor das palabras, é o señor do conhecimento, o señor dos números, das leis, e o que faz ele con a súa red, porque ten unha red na cual aprisiona as coisas, é a red de Tot, que
equivalente que esa red de Brahma indiana. Con esa red, o que faz é, feita con palabras de poder, o que faz é dar forma a esa sustancia mae, más que necesita organización, o sea, necesita estructura, necesita convertirse en un ser vivo organizado. Entonces, actor representaría a sustancia primordial no gobernada ainda pelas leis, pela palabra, ¿no? Pelo conocimiento como mente divina, no conocimiento humano. Y algunas veces en algunos textos se hacen asociaciones de ella como actot, o sea, un nombre que recibe actor es actot, o sea, o contrario do Deus tot, porque tot va a ser quien va a gerar las palabras para estructurar. Eso por veces aparece como negativo, quiere decir, como si ella se queixase de ser obligada a asumir forma, mas otras veces aparece como positivo. Y en los textos ella propia agradece a Deus tot que gere as palabras que permitan que naza en ella toda forma de vida. Ese es todos los significados. O sea, otros significados que tenemos que sumar, pero tanto a propia deusa asociada a que da nacimiento a Sirio, como segundo sol o como sol do noso sol, que ya hablamos de él en otras charlas, y a grande inundación, y también a sustancia primordial, a grande vida sin forma, que necesita ser formada pela ley de todo. Outra función muy importante que no tenía mencionado es que ela é a que dá as boas-vindas ao difunto. O sea, ela é a que recibe ao difunto, recibe a alma y abraza a alma y da, alimenta a alma, está asociada ao sicomoro, también a palmera é tamén outro dos árboles de Hathor, y só esa árbore, o de esa árbore, do sicomoro, se alimentan as almas desencarnadas, muchas veces son os faraones, ¿no? Que son representados para continuar a súa viaxe no invisible. Oculto a Hathor y asociada como a que guía, a que recibe as almas. Curiosamente aí aparece muchas veces con o propio báculo o as de camiñar nas trevas, que estaba asociado a Anubis. Por ejemplo, en un texto de Pepi I, estamos a hablar pues, la sexta dinastía, o sea, los principios de Egipto, dice, cada deus asumirá o su lugar, o lugar de amado de Ra, no seu, y eles serán conducidos a él, a Ra, por Hathor, que ahí aparece en Hep, que está no seu de Kelhu, y así o su duplo, o sea, o duplo da alma desencarnada, podrá facer que sella a súa voz ouvida. O sea, a energía que dá de su Hathor é aquela que permite que a alma teña poder. Por eso ela é a que dá poder á alma. Outro texto egipcio que dice, ela é a que dice a alma, ponte a armadura. O sea, tú eres mucho más fuerte de lo que crees. É como se fose a mãe que dice ao fillo, tú eres más fuerte de lo que eso, te caes, venga, levántate, pasa. Era a señora de todos os artistas, da beleza da muller, de todos os danzarines, cantantes, e tamén era a deusa do vino pela alegría, ¿no? Do vino, da cerveja, da alimentación, e de todo aquilo que contribuíse ao gozo y a felicidad. Ella era señora da alegría. Por ejemplo, nun dos textos, cuando o difunto se encontra con a serpente Apap. A serpente Apap é aquela que devora a alma, é aquela que devora a rana. Aparece como se fose a serpente da materia primordial, mas a que face turbillóns descendentes nos quais a alma fica tragada. Entonces, cuando va a lutar o difunto con o monstruo Apap, a todo un grupo de deuses que va diciendo palabras de ánimo ao herói ou a alma desencarnada, e o que ela diz ela grita directamente, encoraja ao difunto para lutar contra esta serpente,
e ela grita ao difunto ármate. O sea, ela que en certo modo dá arma ou faz o alento, claro, é o amor, non? E o amor é que os torna a alma heroica. O sea, sin amor non hai herói, eso é así, non? O espírito do herói é o grande amor que vive nela. No julgamento do peso do corazón do difunto, ela está tamén entre os 42 juíces, aí están muchos deuses, la Eneada e outros, e ela está tamén lá, e é un dos que depois decreta, o sea, cando cumple as leis a alma, superou o julgamento da balanza, ela otorga alegría e felicidade. O sea, ela que otorga, dos 42, otorga no corazón alegría e felicidade. O difunto diz, unha das afirmacións, os meus ollos son os ollos de amor. Os identificas aos ollos como regido por esa forza que representa esta deusa. E en concreto, o ollo direito. O sea, o ollo direito de Ra sería a propia deusa Hathor. Outro texto egipcio dice: déxame comer a miña comida sob o sicomoro, o árbore sicomoro da miña señora Hathor, e déxame estar entre os seres que son divinos, que posa tomar un lugar limpo junto deles. Sob a palmera, neste caso é, en outro texto, é debaixo da palmera da deusa Hathor. E enlazado con Tot, diz que posa ter os libros das divinas palabras e das escritas do Deus Tot. E depois o difunto diz: dame o poder asociado a Hathor, que é a deusa tamén dos bolos, da pastelaría. Alguén quere por unha pastelaría, pode por deusa Hathor, o canesa, se quere. Poder sobre os bolos, e déxame comer estes bolos doces, ¿no? En geral, aquilo que alimenta, son as follas da árbore da palmeira da deusa Hathor, que é a miña señora divina. Outra idea interesante é que na sala de Maat o nome do pé esquerdo está asociado a Hathor tamén. O sea que temos que o ollo direito está asociado ao Hathor e o pé esquerdo, onde pisa o pé esquerdo, está asociado a Hathor. É como se fose o principio e o fin. E isto ten que ver con un ensinamento, se é que se interpretar ben, isto ten sempre moito sutil, con o ensinamento de que o ser humano está polarizado, se dice que está polarizado, de maneira que non somos o corpo humano metálico, ¿no? Os nosos osos son de calcio, temos hemoglobina circulando no sangue, que tamén con ferro, e que temos unha polaridade. Se diz que esa polaridade é, pois, do diafragma para cima cada vez máis electropositivo, para baixo cada vez máis electronegativo, para a direita cada vez máis electropositivo, para a esquerda cada vez máis electronegativo, para a frente máis electropositivo e para detrás máis receptivo, ou electronegativo. E se diz que, desa maneira, esa parte do corpo sería a máis electropositiva ou, se queremos falar, o ollo direito. E, por outro lado, a máis receptiva, asociada con o calcañar de Aquiles, precisamente Aquiles era divino e non podía ser, era inmortal, salvo que fose atacado no lugar vulnerável, que era, curiosamente, o pé. O sea, que ela rige, por un lado, o ollo direito e, por outro lado, rige o pé esquerdo, no que toca a terra. O sea, sería como símbolo, por un lado, do grande inicio, o inicio do Sol, e aquelo que é anterior ao inicio do Sol, que é a grande disolución. O sea, a grande disolución, e por outro lado, é o inicio do Sol. Na famosa Eneada de Heliópolis, que aparecen 9 deuses que son moi importantes, ela
sustituye, en algunos versos, sustituye ao deus Set, que é unha idea curiosísima. Aquí están Osiris, Isis, bueno, están todos os anteriores, ¿no?, de la línea de Heliópolis. O sea, Su, está Atum, después está Su, Tefnut, después Geb, Nut, después Isis, Osiris, Neftis y Set. Pues aquí no está Set. En unos versos aparece Hathor. O cual es un misterio. ¿Será que ela representa, asume por veces esas funciones de Set? Set é o deus que representa as dificultades. Representa todo aquilo que faz atritus no camiño, todo aquilo que para a alma, para que a alma demostre, Horus neste caso é o que representa a alma, demostre o seu poder. Entón, non será que está ela como vida, como señora da vida, tamén é a señora das probas? É así, non? A señora da vida, a señora das probas. E sí, tú vas a percorrer o meu corpo, mas prepárate, porque vas a recibir moitas probas para que justifiques que tú tens poder de alma. Noutro texto do libro da saída Alma da Luz do Día, diz: Neftis diz ao morto, ao alma, ao difunto, se dirige a él e diz: Ra ouviu o tu grito, o tu lamento, ó fillo de Hathor, tú que és fillo de Hathor, triunfa, a tua cabeza nunca será afastada deles, dos deuses. O sea, tú como fillo de Hathor, precisamente por ser fillo de Hathor, por ter vencido, y porque Ra ouviu o tu lamento, no vas a caer nunca, a tua cabeza no va a mergullar nunca máis nada más. Eso sería voltar a encarnar na materia. Ela recibe ao difunto, mas ya na época romana non só recibe ao difunto, mas o difunto entra nela. O sea, entra no corpo de Hathor. Non simplemente que reciba, sino que ya na época romana se entende que Hathor representa toda esa sustancia celeste que leva a alma para o invisible. E nos sarcófagos nos vemos moitas veces que é a deusa Nut, mas Nut e Hathor prácticamente se confunden moitas veces. Aparece a deusa Nut moitas veces con os rizos, os caracóis, que unha das representacións máis populares de Hathor é o cabelo, tanto nas formas fenicias, este cabelo facendo esta forma. Caracol, moito importante, porque se diz que tiña 4 caracóis e cada un deles era un exo do mundo. Era unha das direcções do espaço, un dos eixos do mundo. Entón, aparece Nut que abraza ao difunto. O sea, cando o corpo está no sarcófago, o corpo que ve a Deus Hathor. O sea, estaría Deus Hathor justamente diante de nua e abrazando así. Que ela, Hathor, faça a miña faz perfecta entre os deuses. E que ela abra o meu ollo, de maneira que tú posas dizer que cada día ela faz máis grande o meu lugar na mente e ela faz que a miña voz prevaleza sobre os meus adversarios. E ela me dé pernas, ela faça que teña pernas para camiñar en paz no inframundo con o nome de Hathor, señora do Amente. É un texto muito bello, non? É toda como a deusa que va a dar o amor, que va a dar a forza na alma para facer o percurso. Pensen que o percurso do mundo inferior tamén non máis sabe o percurso da vida. O sea, ese grande amor é como a grande mãe que recibe a alma na vida, que encarna na materia, para que faça o percurso de todo o que significa a vida. Gran Señora, a amada de Ra, nas súas 7 formas. Se diz que tot se pus diante da súa faz e con as súas e diz as palabras segundo os seus desejos e con esas palabras ela construyó os mundos. O sea, ela propia con as palabras de tot fez a construción do universo.
hay otros textos por aquí. Esto está asociado a una ceremonia que se hacía a Thor, que era recoger flores. Se recogían flores y especialmente papiros. O sea, flores y plantas en un día específico. Y se hacía en homenaje a él. Entonces, un himno que está asociado a esa festa, porque se decía que el propio son que faz o vento nos papiros indicaba a presencia de ela. Y, pelo menos, algunos estudiosos dicen que el propio son que facían os sistros evocaba o son do vento nos papiros, que indicaba a presencia da deusa. Você ouve o barullo suave no ar? Os sons doces van trazelo para perto, arrancando o papiro para Nosa Señora. Hastes sacudidas para trazer a súa alegría, no matagal selvagen a beira do delta. Empurre o papiro e a junsa. Agora você a ve na súa gloria dorada. A grande vaca selvagen emerge seguramente, certamente, como Septet brilla no norte. Unha raíña adornada con roseta surge, señora da alegría e señora da cansao. Ela non vai demorar, ela non vai ficar moito tempo. Entao, como a cada ano, ela se vira para sair. Ela vai a esperar só a árbore sicomoro. Entre estos, una grande belleza asociados a esta deusa do amor. Y a traducción que fez Juan Martín das sete a Thor, estas sete a Thor aparecen asociadas muchas veces pues, a Sekhmet, a Bastet, a Neit, o sea, diferentes deusas muy importantes en Egipto. Y aparecen asociadas también a lugares muchas veces. Más en cada lista das sete a Thor aparecen nombres diferentes. O sea, no son nombres fixos. O sea, son 7 y en cada lista y en cada templo pues aparecen con nombres diferentes. Una de las relaciones que aparecen, en concreto a que aparece no libro da Saída da Alma Luz do Día y traducido por Juan Martín, da estos nombres. Que muchas veces los textos, los nombres no se traducen, con lo cual la persona está leyendo el texto teóricamente traducido y dice y a Thor Seket Ra Nefut, vale, y tal, y no me más traducido, que una de las genialidades de Juan Martín, que fue que él tradujo los nombres de las cosas, dice que los nombres son, un deles, Casa dos K, Señora do Universo. Los K son los duplos luminosos das almas. Otra, 2, silenciosa que mora no su palacio. 3, a de Gemmis que ennobrece aos deuses. 4, grande en amor, a de cabelo vermello. 5, aquela que protege na vida, aquela de muchas cores, representa a vida con todas as cores, toda infinidad de cores, toda a infinidad de estados de conciencia, de matices, de reacciones, de vivencias, ¿no? Aquela que faz florecer a habilidad. Y otra, a nube celeste que eleva aos deuses no alto. Y después está o toro, que é o esposo das vacas. O sea, aparecen 7 y después con él es un toro, que en este caso sería raro. Después otra idea muy interesante es que los astrólogos, eso que no sé en qué época, mas esto aparece o profesor Fernando Soares, que fue até este año director del Banco en Francia, y él es astrólogo. No su libro das eras zodiacais, él establece un percurso das almas y nas eras zodiacais y faz exactamente asociado aos cornos de Hathor. No sé si va a ser necesario. ¿Se ve suficiente? Sí, quer dizer... Ya vieron alguna aula, ¿no? Con algún... O sea, los propios cornos de Hathor están los 12 signos do zodíaco y la parte inferior estaría precisamente pues, a era de... A era de Peixes y a era de Acuario. Sería justamente ese medio porque están dispuestos así, de esa manera. Otro dos símbolos que creo que ya vimos asociado a Isis es o collar de Isis, más que Hathor aparece justamente en los elementos. O collar de Isis, como veis, aparece como collar de piedras preciosas
e aparece representado, mas non moitas veces. Eu vi só unha vez que no templo de Comombo, mas é moito impresionante porque aparece ela con unha especie como de collar, levando un collar que é así. Aquí aparece a forma da deusa Hathor, con as orellas de vaca, y después son 4 siempre. Claro, esto, porque decía el profesor Libraga, fundador de Nova Acrópole, que siendo él la señora Davida, Isis, siendo señora Davida, eso representaba un diagrama que se estudiaba en la Escuela de Misterios Egipcias, que era o percurso das almas a través de, y la humanidad, por lo tanto, vamos a hablar de la humanidad, a través de 4 estados, que sería fuego, aguas y tierra. El sistema que nos estudiamos acá como globos, bueno, y a Sofía, la base que explicó como un sistema de globos, rondas, cadeas, pero pues as vagas humanas, as vagas do amor universal, que son vagas de vida, van percorriendo todos estes círculos de existencia e todo primeiro existe no plano mental, despois asume experiencias no mundo que sería os instintos psíquicos da natureza, despois nas formas vitales e finalmente na terra. E ela sería a señora da vida na terra. O sea, a señora da vida sería a señora da vida universal, non máis sabe, mas nota sería a vida acá, na gruta. A palabra é a gruta do amor, a gruta da vida. E vamos entón a pasar a ver as imagens. Ela tamén é chamada a señora das grandes verdes e aparece por veces como sentada nun como de mar de cor verde, ou nos textos non aparece así, ou nun mar de rayos verdes, e ela é que se traga os grandes verdes. Claro, que se traga é a propia alma que percorre, o sea, ela é o camiño e a alma, neste caso unha encarnação de Ra, o de Horus é aquel que percorre o camiño. Ela ofrecendo unha eternidade de anos e o peregrino tragándose esa inmensidade de anos según se va facendo liñas, ¿no?, dentro dese grande mar, o sea, grande mar do amor. E o verde, porque o verde era a cor da resurrección, da vitalidade, quizás tamén porque ela é nunha sabe a señora da terra, o sea, sería a alma da terra, e a alma da terra estaba asociada con a cor verde, como a armonía de opostos, e con o rayo verde. Entonces, más grande. Aquí están las 7 Hathor y el toro en dos papiros. En muchos templos vamos a ver a representación no se ven como 8 vacas, no, un debe ser un toro, no una vaca, son 7 y 1 y cada una con sus nombres, mas los nombres varían, los nombres van variando en cada lugar. Sí, es indiferente, vaya pasando, se van viendo. Se puede apagar la luz, eso sí, para que vea más. Bem, professor. Pode ir passando, deixa eu passar aqui. Bueno, estos son el templo de Dendera, vean las columnas gigantescas, con la cabeza de Hathor, que eleva al templo. Los interiores. Bueno, los textos constelados son algo verdaderamente increíble. Después vamos a ver otro imagen. Y esta ela, en el papiro de Ani, ela saindo, ¿no?, y facendo mover os papiros, saindo da montaña occidental. Ela tamén é a señora da montaña occidental. Ela estaba asociado con o inframundo, mas tamén con a dirección este. Perdón, a dirección oeste. Oeste. Neste caso, nesta forma, ela leva as plumas de Amón e o sol. Este hieroglífico, esta sucesión de cores,
é o hieróglifo para granito, é a montaña de granito. E este é o collar Menat. Esta parte de detrás, tem como unha roseta, e a parte de granito. Sí, sí, sí. Câte pisic stăpăm și Y la asociada con la serpiente, ¿no? Como sabiduría, como vida, como terra, es un talismán. Y lleva siempre una cabeza, esa especie como de templete, que de facto es un hieróglifo. Van a ver, ela é o templo, y dentro de él vive o Deus. Ela é o espaço. Pensen que o propio Génesis da Biblia, claro, está asociado a Moisés era sacerdote egipcio, comienza precisamente con a letra, como dicen os hebraístas, dicen todo o Torá pode ser resumido no Génesis. Todos os libros do Génesis poden ser resumidos no primeiro libro. Todo o primeiro libro do Génesis pode ser resumido na primeira liña. Toda a primeira liña pode ser resumida na primeira palabra. E toda a primeira palabra pode ser resumida na primeira letra. Na primeira letra está toda a lei sagrada. Esa letra é a Bet. E Bet representa a morada, a casa, é a casa de Deus. O sea, curiosamente, o símbolo dela. Ela sería a primeira, representa o lugar. Claro, é a deusa do eterno femenino, da beleza, tamén o espello da natureza, onde todo se reflecte, e por eso os espellos eran representados con a cabeza da torre. Ven que ten en oro, además, con orellas de vaca. Sí, sí, pasa. Ah, sí, puede ser. Esta tríade de Miquerinos, que é la do, creo lembrar que é o sétimo nomo do Nilo, e aparecen diferentes gnomos, e os deuses dos gnomos amparando ao faraón, neste caso de Miserinos. Entón aparece a señora, a deusa do gnomo, e a deusa Torre. Porque precisamente ese gnomo estaba regido pela deusa Torre. Aí aparece o nome de Miserinos. Ben Caborra. E aquí aparece o hieróglifo da Torre. Ese cuadradiño con o falcón. Tamén é a señora da minería, o sea, das pedras preciosas e dos metais que se recollen no interior da terra. Era a señora das esmeraldas, ainda que non se sabe que houvese esmeraldas, que xa eran pedras verdes. Outra vez se traduciu señora da malaquita, mas o que é certo é que cando se facía unha expedición ao Sinaí, a unhas minas para tirar, que era o Sinaí, creo que era... eran pedras preciosas, non sei se eran malaquitas, era unha pedra que se usaba no ritual egipcio. E o curioso é a mentalidade é totalmente diferente da nosa. E a un equipo de traballadores expertos no tema, un número X, con nomes X, estaba todo apuntado, e chegaban con indicación de tirar X. No, de ninguna maneira podía haber en circulación no mercado, como hoxe ya falaríamos, esa pedra preciosa. Esta pedra preciosa era para usos rituais. Entón, se chegaba lá, se facía o traballo, se estaba un mes ou 2 ou 3 semanas, se tiraba exactamente a cuantidad que era necesario tirar, se facía un acta que aparece moitas veces, está na pedra, na entrada da mina, a propia mina, a mina. Está, pues, o tal persoa chegou con tantos traballadores e non morreu ningún deles, e a cuantidad tirada foi a que dixo o faraón, que é exactamente tal. Vean a mentalidade, o sea, de sociedade de consumo nada. O sea, facían o cálculo exacto do que necesitaban, e alá tiraban exactamente o que necesitaban, e iso era a señora do Sinaí, e tamén era a señora do que se pensa que foi un vale fértil, o que sería o mar vermello. Este é o texto da entrada da sala hipóstila de Dendera, e aquí se ven
Bueno, aquí se ve o corpo de Ela o de Nut, porque estas cruces son de Ela, y que está tragándose ao sol, que va a ser depois gerado pela matriz. E ela faz todo o percurso do texto, sabe? Todo o texto. E neste caso aquí se ven o signo do zodiaco. Por exemplo, o escorpión, se ve aí a parte do escorpión, o Sagitario, o Capricornio. Este é Tutankamón. Esta imagen é belísima. Este eran cuyers para facer ofrendas a no Museo Gulbenkian, muito belo, tamén en marfil. Esta outra tríada e un gnomo tamén egipcio que aparece a Torá amparando ao faraón. Y aquí aparece la diosa Bat. A ver, esos cornos que están para adentro, con orellas de vaca y a vaca, una diosa vaca, más ten los cornos en vez de para fora, como... Sí, aquí. Ah, pues son modelos. Qué bueno. Aquí está o corno, os cornos abertos, y de Bat, a diosa vaca tamén, más de época predinástica, con os cornos fechados. Esto Senemen ajoelhándose con o sistro, e os sistros, uns sistros gigantes. No fondo eu creé a armonía, creo que lembrar que era arquitecto, ¿no? De Hatshepsut, fez unha construção, un palacio, unha arquitectura que estaba en perfecta armonía, e la de la diosa da armonía. E aparece, neste caso o hieroglifo é o hieroglifo que é sangue de Isis, que é chamado. Só que en vez de por a parte superior dese hieroglifo, pues unha cabeza de aquí movéndose entre papiros gigantescos, ¿no? Un tamaño de comunal. Lapislázuli, porque tamén é a señora do seu, e o lapislázuli, os egipcios tiñan a mesma cor, o seu oscuro e o preto era o mesmo, e era a cor azul era chamado lapislázuli directamente, porque tiña irisazores como de cobre que eran asociados a propias constelações, as propias estrelas. E está moito bela, claro, é unha muller de grande beleza con as orellas de vaca. Pues o difunto ofrecendo unha estatua ofrecendo a propia torre. É chamado estos xistróforos, está ofrecendo un xistro en pedra, mas o xistro como símbolo da armonía da torre. É a deusa da armonía, non sei se dis, mas quizá o máis importante é a deusa do amor e a deusa da armonía. Isto é da deusa Bat, que están unos cornos para adentro y en forma de columnas, que parecen como si fuesen fases, ¿no? No son columnas. Pues, esto es una estela y aparecen haciendo culto a deusa en forma de un grande sistro ou unha estela, ou unha columna, e además aparece tamén porque aparecen señora da casa, o sea, esto significa señora da casa, aquí aparece asociada a Basket, a Bast, a deusa gato, despois aparece feita por aquelo que é sempre duradero, que é Amón, e aparece como señora de todo, este é o belísimo, señora, esto es señor, señora, y esto es de todo lo que existe. Señora do seu, señora das dúas terras, sacerdotisa das dúas terras, señor, señora, e os dois horizontes, esas terras son dois horizontes. Alguns dos epítetos que la tiña.
papiros y ofreciéndose papiros. ¿Vale? Están ofreciendo. Esto debe ser quizás de Abu Simbel, justamente. Porque no templo de Nefertari ela se convierte en... La propia se convierte en Hathor. Estos somos aplaudidores para marcar el ritmo, como para aplaudir, porque él ha señalado el ritmo también, ha señalado danza, ha señalado el ritmo, entonces pues hacía una forma, esto de marfil, así tiene una forma de, con la cabeza de Hathor. Esto se puede inventar. Un dos, justamente un dos jeroglifos que a señora, o sea, o espacio cerrado, a casa, a morada do que está no alto, do superior, a morada do superior. Igual que o oro é o superior de todos os metais, e depois o jeroglifo da deusa de Hela, o sea, se está referindo a Hela, mas tiene outra forma, depois vamos a ver outras formas. Esto es Hat, Hor, Hat, Her. Ela como alma, la grande alma divina, como Ba. O Ba es alma divina humana, con forma de andurriña, falcón y cabeza humana. En este caso, esa alma divina es la propia deusa Hathor. Y está o faraón a ofrecer, y aquí aparece o jeroglifo, otro dos jeroglifos más importantes quizás es Hat, Heru. Famosos. No es caracoles, como trenza sería la palabra, Tranza. las tranzas. Aquí está ela a otorgar, relacionado con el jubileo, a otorgar millones de años. Bueno, millones. Este es o símbolo asociado ao jubileo, ao Hebset. Que, de cierto modo, que facía o Hebset de una forma de dizer a tua obra ficou eternizada para sempre, ficou eternizada para os millones de anos, se convirtió en algo que sae fora do tempo, que aparece con una especie como de girino, que o número 100.000, y esta era a palma, que representaba precisamente os millones de anos, o sea, serían 100.000 millones de anos, por veces ese número ainda aparece aumentado, y está otorgando a vida ao faraón Ramsés. Él aparecía, a ver, ¿puedo ir para atrás? Él aparece como señora de Tebas. No dice que Tebas fue la capital de Egipto durante muchísimo tiempo. Hathor, a principal, a señora de, y este nombre da cidade de Tebas, señora do seu. Aquí está a amamantar ao faraón, no se ve muy bien. Ven, a cabeza do faraón, a beber o leite de Hathor, e Hathor saindo do su templo guiado pelo propio faraón. Este é o Jit, é o sangue de Isis, mas en vez de por a parte superior, pues, o sea, aquí hay tres símbolos, o propio Hathor, o de sangue de Isis, que esta parte, y esto es que do Jet, o sea, ela asume a función también do Jet. Parece maravilloso. Encontré diseño, no a fotografía. Aparece a Deus Hathor, con todo un conjunto de lotus, una opción de Eomenat, que realmente parece o seu con todas as estrelas, ¿no? O poder do seu con todas as estrelas, pedras preciosas de todas as cores. Es unha barca que está, cuya proa é a propia deusa Hathor. Unha imagen belísima, ¿no? A deusa do amor va guiando creo que un faraón.
e na paleta de Narmer Menes está unha copia no original. Vemos a imagen de a vaca, a deusa vaca máis na forma de bat. Aquí o que escribiu o artigo dice que asociaba isto a Thor. Pode ser Osiris tamén. Así que a Thor por ese é a señora da estabilidade. Podría ser ela tamén. A ver, aquí parece masculino ou femenino. Pois, no, podría ser Osiris tamén. Osiris na forma de pilar da estabilidade. Aquí otorgar toda a forza dominante, ¿no? E abrazar, ¿no? A unirse ao faraón. El de Seti I, esto está en Abidos. Y vean Osu, ¿se ve? Generalmente a Vesti, que son como cruces, diferentes tipos de cruces. No llegan a ser estelas de 5 puntos. Como señora Oseu en Tebas, con como dice acá, una especie como de chapeo diferente a los que tiene normalmente, con todo ese tipo de que parecen papiros, no sé si otros también. Que dice o texto, señora Oseu, ela dá toda a vida, estabilidad e dominio como Ra. Claro, no fondo, ela acolle aos fillos de Ra na existencia. E o objetivo dela é que os fillos de Ra na existencia, que son todas as almas encarnadas, todo o que existe vivo, chegue a convertirse en Ra. Esa nos otorga vida, estabilidad e dominio como Ra. Que te teña dado toda a saúde da miña parte. Aquí son dúas formas da deusa Thor, mas serían poderes, non sería deusa, sino como espíritus do su poder que están a ayudar a dar a luz a unha dama egipcia. Esa posición que se facía para dar a luz. Pues claro, ela está asociada á vida, ao nacimento, a protectora da vida, ainda que é unha deusa que é exactamente do nacimento, e outra tamén que protege o nacimento que tú eres, mas elas tamén están asociadas con eso. Esto es un pendiente, vean el tamaño, que minúsculo, en oro, que se encontró en Grecia. Grecia micénica. Este é un diseño, o sea, é unha imagen real, mas como dixo o autor do artigo, dice, no pude resistir a tentación de por cor. Y fico muy bonito. Y aparece como casal de Ptah, é muito raro eso. Claro, porque o casal de Ptah, o deus Ptah, o deus do fogo, o seu casal é Sekhmet, mas é que Hathor e Sekhmet muitas vezes trocan os papéis. E ele está, pues, a cantar e a tocar arpa, e como quien rige toda a música e toda a forma de arte e Hathor, pues, aí aparece. As columnas católicas. Esta imagen é un papiro ya de época tardía, onde se facían símbolos cabalísticos muito extraños. E aparece a imagen típica de él como es, lambendo, ¿no? Lambendo a alma para protegerla, saindo dos campos de papiros e, bueno, a grande protectora en esa forma de, con as asas así en ángulo recto, que é a máxima protección, na forma de deusa serpente ou protectora das almas, na forma de Buto. E aquí debe ser una especie como de Osiris Num, más de curiosa la forma, ¿no? Aparece Maat, aquí está a deusa Maat, a justicia de oro, este es el hieróglifo de oro, y esto debe ser una forma como de Osiris, una forma de
kéfer de escarabeus e ao mesmo tempo con cabeza de carnero. Está belísima tamén esta imagen. Esas estatuas cubo tendo un sistro como símbolo de la